Ola monituras, son Mónica de Libros e Outros Contos e hoxe traio-vos as 5 mellores lecturas do 2025. Algún día saberei poñerme o micro? Seguramente non. E sen aro de luz, bueno, todo mal. Este ano linme 49 libros. Xa sei que non queda como unha cifra redonda, 50, moi lonxe desos 100, 200 que xa ven por aí, pero eu creo que o importante é ler disfrutando do libro, aprendendo e centrándose na lectura actual. Así que eu nunca miro se leo máis ou menos co ano pasado, creo que este ano lin menos, porque digamos que non me marco un obxectivo, non? Pero este ano, a verdade, tivo moi boas lecturas, iso tamén é porque me vou coñecendo máis, sei que tipo de libros me van gustar, cales non, xa fuxo dos que creo cos que non vou disfrutar, entón, bueno, iso axuda un pouco a que case todas as lecturas fosen boas, entón tivasen moitas dificultades para elexir as mellores. Pero, bueno, aquí están. Igual se o vídeo gravase mañá, diría outras, pero hoxe son estas. A primeira de todo é Run Run, de Ana Varela. A verdade é que faleivos tanto deste libro, estou mirando así, a ver se non me cae o micro, que me daba a impresión de que o lera o ano pasado, pero non, lino este ano, a principios de ano, e encantoume. É da editorial Galaxia e para min é o meu favoritísimo deste ano, narra pois a historia de dúas irmás que son orfas, unha delas con un problema grave de saúde mental, entón a outra pois exerce un pouco, digamos, de coidadora. Que pasa cando esa irmá coidadora empeza a enfermar con uns síntomas raros e ingresa no hospital? Bueno, eu creo que neste libro narra moi ben o tabú das enfermidades mentais e tamén, ás veces, non sempre, o tratamento que se lle dá pois, desde os servicios sanitarios, non? Tamén gustoume moito como explica o rol de coidadora, sen facer sentir culpable pois, a persoa que está enferma, pero é verdade que pois, cando alguén coida de algún familiar, iso carga moitísimo, condiciona a túa vida, e tamén me encantou que a irmá que ten problemas de saúde mental non está representada como pobriña, non sabe que fai, hai que coidar dela, non hai que tela en conta, todo ao contrario. Así que eu recomendo moito, está ambientado en Ferrol, eu traballei en Ferrol 4 anos, bueno, en Ferrol ou en Narón, aquí xa me pilla, pero bueno, había lugares que me resultaban coñecidos. E nada, Lima, bueno, eu creo que do tirón, un 10. O segundo libro é La higuera de las gitanas, de Noelia Cortés. Noelia Cortés é unha escritora xitana, aquí fai un ensaio sobre pois, o pobo xitano e sobre pois, todos os tabús, os prexuizos que temos os demais co pobo xitano e vaiche presentando moitas figuras importantes xitanas, vai desmontando moitas desas historias que imos contando e reflexa pois, moi fielmente un pouco a discriminación a que están sometidas, non? Encantoume pola maneira de narrar, por converter o ensaio en algo que parecía unha novela, non sei, unha maravilla. Eu recomendo vola moito porque ademais enfróntate a ti mesma e a certos prexuizos que che gustaría non ter e tes. O terceiro libro é Carcoma, de Laila Martínez. A mí non me gustan os libros de medo, xa sabedes, son unha cagainas, non me gustan os espíritus, non podo ler nada que sexa, pois iso, do máis alá, unha cagainas. Este libro vai dunha casa chea de espíritus malignos, supónse, unha casa que se come a si mesma, que afunde os que viven nela, as que viven nela, que son a avó e a súa neta, que garda profundos segredos, e en cambio encantoume, o sea, fascinoume esta maneira de narrar contando sen contar, non? Ti imaginas esa casa pois chea de presenzas malignas, pero tampouco chas describe en exceso, pareceme unha maravilla, sorprendeme moitísimo a maneira de escribir da autora. A historia é potentísima, é super orixinal,
O sea, dúas mulleres que viven xuntas con un pasado terrible nunha casa onde pasaron moitas cousas e onde se agochan moitas cousas. Teño digamos, o meu descubrimento do 2025, que foi Elizabeth Strout, namoroume. Empecé con Olive Kitteridge, non sei se o leo ben, é que non sei como se pronuncia, vale, así. E pois trata dunha muller que está recén xubilada, foi profesora, ten un carácter complicado, falta un pouco empatía, é moi sincera, é moi crítica, seguramente vivir con ela sexa moi difícil, pero lela é moi divertido, porque aínda que as historias teñen todas un pouso dramático, porque a vida de Olive é bastante dramática, esa maneira de criticar a realidade, de ser demasiado sincera, demasiado espontánea, faiche gracia, lendo desde fora. É verdade que despois tes que vivir con alguén así que di o que pensa excesivamente, sen mirar as consecuencias, pois sería difícil, pero eu namorei desta personaxe, e despois desta, pois lime case todos os libros de Elizabeth Strout, despois paseime a Lucy Barton, é dicir, un 10, un descubrimento. Eso que a teño nesta edición un pouco fea, non lle quitei nin o prezo, xa me vale de cutre, que instagramer cutre son, pero ata teño unha taza que me agasallou unha seguidora que me deixou nun bar chulísima de Olive Kitteridge, ou Kitteridge. A quinta mellor lectura non a teño aquí, por que? Non o sei. Non sei se lle prestei a alguén, non sei se está na casa de meus pais, non sei se a perdín, non o sei, espero saber poñela por aquí. É Ítaca, de María Besteiros, e é unha viaxe a través da dor dunha perda dun bebé, non? Un bebé que non vai a termo, que ten que nacer morto, e é esa viaxe a través desa dor desa nai e de toda a familia, de como afronta dende diferentes perspectivas, como afronta o pai, a nai e o irmán maior, non? O que ia ser irmán maior. Gustoume moito, ademais, esa metáfora con Ítaca, Ulises, Telémaco, non? Buscando pois algo que non dan atopado, e foi unha lectura moi poética, moi bonita a pesar do tema a tratar, e eu creo que é moi importante para reivindicar iso do que moitas nais parece que non poden falar ou que non poden queixarse de algo que é real, que é a morte dun fillo, aínda que non chegasen a velo con vida, non? Moi bonita. E despois, vou facer trampa, porque senón non sería Mónica, quero falarvos de dúas lecturas máis. Non as metín nos 5 favoritos, porque, bueno, igual non están nos 5 favoritos, pero si foron importantes, non? Dalia de la Cerda, eu aquí metería a ela como escritora. Non é unha escritora fácil, non é unha lectura fácil. Ides ver un libro cheo de violencia, sobre todo cara ás mulleres, un libro irreverente, un libro que non ten moi en conta as convencións, parecemos así falar, convencións, sí, as convencións sociais, a moralidade, un libro desgarrador, ás veces diredes, pero que me está contando esta escritora? Pero por iso mesmo, a min namoroume, é como que destripa algo, que che ensina o peor, o sucio da súa cultura, non de México, e cho ensina pois en panos quentes e sobre todo dende unha perspectiva sumamente feminista. Eu sigo en redes e tamén unha persoa moi combativa, moi reivindicativa, con un discurso moi interesante, así que a min namoroume, lime tamén cal foi a anterior. Esta Medéame Cantón Corrido, e lime anterior, que non recordo como se chama, e cos dous libros, que son relatos, ademais, quedei fascinada. E despois a segunda trampa é Nerea Pallares, de Punto de Araña, creo que é o seu primeiro libro, se non me equivoco, é unha novela ambientada nunha aldea de mar ou nun pobo de mar, creo que
Camariñas. E vai sobre palilleiras, pero ao mesmo tempo vai sobre palilleiras máxicas, sí, sobre as mulleres loitadoras, sobre como é a vida da xente do mar, como é a vida desas persoas que fan estes traballos tan duros e poucas veces son recoñecidas, e encantoume pois, a súa maneira de narrar, vai cambiando constantemente a voz narradora, e aínda que ás veces pode parecer que ten así un tinte máxico, ás veces non, na maioría, é unha novela tamén moi realista, así que eu animo vos moito a lelas. E ata aquí as mellores lecturas. Haberá peores lecturas? Seguramente, porque a min gustame o salseo, a vos tamén, eu creo, e porque non todo ten que ser maravilloso e bonito, non todo que lees ten que ser espectacular. Isto que lín, sí que o é. Nada, mando vos un biquiño e vémonos pronto.